Escollín un pouco este tema porque creo que é o único sitio, a única provincia de España onde hai tantos traxes de carnaval distintos en tan pouco espacio geográfico. Porque aquí hai lugares, eu teño aquí algúns cuadros, de dous traxes que hai, dun pueblo a outro hai 3 km, e non se parece nada un ao outro, en nada. A miña idea era poder chegar a saber cada un destes traxes típicos de cada zona a data de nacemento, o orixe, e cual foi o motivo, podendo ser. A necesidade de que esta mostra circule na provincia. Neses sitios onde hai ese entroido, a xente poidan ver, en algúns casos, a comparativa, en outros casos, a diversidade, que ten o seu entroido respecto a outros de outros lugares da provincia. Levala por a maioría dos lugares, dos concellos, onde hai cada un destes, o sea, onde poida ser. O entroido de cada sitio non sea, non teña hegemonía exclusivamente, que se conozca todo, máis tamén que se conozca todo. É unha fusión do entroido. Creo que isto é como un complemento do museo.